Como todos os luns de Pascua, centos de fieis acudiron onte ao templo de San Salvador de Asma, coñecido popularmente como a Igrexa do Convento, para participar nos oficios en honra a San Benito, cerimonias que se celebraron durante toda a xornada. A este santo atribúense poderes para a curación de diferentes doenzas da pel. Deste xeito, os devotos esperaban o turno para cumprir co ritual de pasar a imaxe polo seu corpo coa finalidade de afastar o mal. Tamén recollen aceite bendito para o ser usado como remedio contra a enfermidade. Pero antes do ritual, os fieis oíron misa e participaron na procesión que encabezou o santo. Todos xuntos recorreron o atrio da igrexa. Actualmente a celebración de San Benito do Convento baséase fundamentalmente nos actos religiosos, pero antaño era unha das romerías máis populares da comarca, onde acudían numerosos vendedores, entre os que se atopaban as rosquilleiras, en concreto unha da parroquia, a que nos últimos anos lembra a Asociación de Veciños retomando a tradición na última ceremonia do día. Esta era unha festa religiosa pagana. Había pois comida donde recurrían todos os fieles e pasaban comendo aquí e pasaban o día como unha romería pois, como San Lucas e como Faro. Nos, pois, esta tradición pagana perdeuse, a xente, pois, non sei, pola cercanía, polas datas, pois vai comer a chantada ou así. Sin embargo, o ritual religioso e os fieles que se acercan ao día de San Benito aquí, pois, son moi abundantes. E nós, desde a asociación, pois, quixemos recordar unha rosquilleira que ano tras ano pois, viña que rosquillas, que unha veciña nosa aquí de San Esteban, a inquedanza dos veciños, pois quixemos recuperar esa tradición e pois hoxe, o día de San Benito, ás 8:30, que podemos estar todos os veciños, pois invitamos aos que veñan, aos fieles que veñan á misa das 8:30, estamos aquí reunidos con nosos gaiteiros, os frades do convento, pasando un bon rato. O que nos unimos escoitando unha das pezas que tocou o grupo de gaitas, que para a ocasión estreaban traxe e contaban tamén cunha pequena estrela entre os membros que compoñen os frades do convento.